Do que se come se cría, en Vilagarcía estes días queren devorar os libros. Esta mañá presentouse o detalle do programa do Vilagarcía Cidade de Libro, un evento que o alcalde pon a cidade nun lugar privilexiado do mapa cultural. Nos referencia como unha cidade o que somos unha cidade atractiva, dinámica, con moita inquietude cultural que nos pon non solamente no foco de toda a comarca do Salnés, sino evidentemente en toda Galicia, e se me permitides ir un pouco máis alá en todo o conxunto do Estado. A programación estenderase do 11 ao 16 de xuño. Cada unha das xornadas estará dedicada a unha temática: poesía, novela negra, sentimentos e psicoloxía, literactivistas, viaxes e talento feminino. Ademais, os contidos da feira expándense e van a máis. Pois se colle un pouco máis de espacio, buscando tamén eses recunchos de sombra que fagan pois un sitio todavía máis atractivo e agradable, e xa non solamente van a estar como estes anos principalmente na Praza Segunda República, senón tamén se van a estender polo Parque Miguel Hernández, pola Plaza da Segunda República tamén e polo Auditorio. Unha programación que inclúe propostas para todos os públicos. Se intenta que existan ademais actividades para todo tipo de públicos, porque nos parece moi importante que, dende logo, os máis xóvenes empezan a disfrutar do apaixonante mundo da literatura dende moi xóvenes. Esta é unha boa oportunidade. Entre os autores salienta a visita dos Premios Planeta Lorenzo Silva e Javier Sierra ou de Ángel Martín, que repite. Tamén de novo un peso destacado para os autores galegos e emerxentes, así como para os autores da cidade e a súa contorna, que tamén terán o seu espazo. Por exemplo, moi destacable a presentación do libro de Ángel Avanzas o domingo 16 na propia illa de Cortegada, porque tamén temos que aproveitar Vilagarcía do libro para que a xente teña a oportunidade de coñecer a nosa riqueza patrimonial e natural. E creo que unha das maiores cartas de presentación que pode ter a nosa cidade, esa illa de Cortegada, que forma parte do Parque Nacional das Illas Atlánticas. Manuel Javois, Manuel Loureiro, Pedro Feijó, Afa Torrado, Lúa Mosquetera ou o Premio Nacional de Poesía Moza Ismael Ramos son algúns dos outros nomes que pasarán pola Cidade de Libro na edición deste ano, que mantén as súas conversas ao solpor como un dos grandes atractivos, un xeito diferente de escoitar e conversar cos autores nun formato próximo.